Moi ben, pois moi bo día. Como portavoz do Goberno, Gumersindo Guinarte emprazou os distintos grupos a que demostrásemos que tiñamos vontade de negociar. Desde o Bloque Nacionalista Galego que queremos trasladar é que quen ten interese cero en negociar é o Goberno. É evidente que cando fai unha reunión onde nos dan un documento absolutamente insuficiente, onde non aparece o gasto desagregado coa proposta de investimentos que pensan realizar, cando teñen esa proposta feita a estas alturas, senón non poderían falar dun borrador de documento de orzamentos, e cando non nos fixeron chegar as obras con proxecto que ten o Concello nestes momentos, non? Algo que solicitamos por escrito e que non nos fan chegar, non? Hai unha primeira cuestión que lle pedimos ao Goberno. O Goberno sabe moi facilmente que é o que ten que facer para que o Bloque Nacionalista Galego apoie uns orzamentos para a cidade, é algo que ao que sempre estivemos en disposición. Claro, o primeiro é que executen, non? Que non só se preocupen agora, parece que coas exigencias europeas de executar, senón que deixen un pouco de enganar a poboación, porque xa sabemos que entre os compromisos que poñen nos orzamentos e o que logo se executan hai unha diferenza tan grande que a inmensa maioría das cuestións quedan sin facer ano tras ano, ano tras ano. Entón, simplemente algúns datos, non? O Concello acaba de publicar o estado de execución deste ano 2021, incluindo o terceiro trimestre de 2021. Saben canto levamos de investimentos nestes momentos gastado? Menos dun 10%. No capítulo 6 de investimentos, concretamente levamos gastado un 9,83%. A estas alturas do ano, prácticamente o ano rematado, e levamos menos dun 10% do capítulo de investimentos gastado. E lembramos que no ano 2020 rematou cun 21,85% de execución total nese capítulo. É dicir, que de cada 100 euros que tiveron para gastar en investimentos, 78 ficaron sen gastar. Eso é o que temos, non? E todo iso cando estamos nun municipio que encabeza o ranking dos concellos galegos en presión fiscal por habitante. Temos 500,3749 euros en 2019 e 514,03 en 2020. Fronte a, por exemplo, os 409 de Pontevedra no ano 2019 e mesmo os 380 en 2020. Non? Por non falar de outra cuestión que sempre reiteramos, que este Concello incumpriu todos os meses de 2021 o período medio de pago a provedores. Todos os meses de 2021. Ese período establecido en 30 días como máximo. No mes de setembro foi de 41,24, mais en agosto chegou aos 64 euros. Aos 64 días, perdón, aos 64,08 días, non? E isto ten unha serie de repercusións, non? Para as pequenas e medianas empresas que non cobran en tempo e forma e para o Concello, non? Que pode ter problemas para poder utilizar os remanentes se o Goberno Central obriga, como facía en distintos anos, a amortizar débedas caso de non se cumprir o período medio de pago a provedores, non? É unha pésima xestión do goberno local, do PSOE, que repercute negativamente na economía local. Empresas que non cobran a tempo pola prestación de servizos, polas obras realizadas ou pola suministración de materiais, non? E a veciñanza o que quere é que se invistan ben os seus impostos. Xa o dicimos máis dunha vez, a veciñanza o que quere, vale, nos pagamos impostos, necesitamos que haxa un retorno, claramente, uns servizos de calidade. Tamén quere que se controlen as empresas concesionarias e que se redacten pregos que estean á altura das súas necesidades. Todo iso non está, non? Que ten que facer o Goberno se quere chegar a un acordo sobre os orzamentos? É ben fácil. Simplemente repasar as cuestións aprobadas no Pleno, non? Nós sabemos que non todo se pode facer nun ano, sabémolo. O caso é que o Goberno perdeu todo ese tempo, os últimos anos, non facendo unha planificación plurianual, algo que lle dicíamos, entendemos que non todas as obras se poidan acometer de vez, pero que se faga unha planificación e que se diga, pois, este ano vai ir esta, o seguinte esta e o seguinte, que se marque unha listaxe de prioridades, por cal comezamos. E para iso, que haxe unha comisión para establecelo. Pero claro, non o fan e entón temos un montón de cuestións aprobadas no Pleno, aprobadas maioritariamente no Pleno, algunhas por unanimidade, sen facer. Nós, en riba da mesa o que temos, xa digo, claro, se o Goberno non se lembra, lembraremos por escrito, enviaremos no seu debido tempo, pero nós queremos saber cal é a proposta que ten o Goberno. Nós pensamos que hai que manter a liña de axuda aos sectores afectados pola crise derivada da pandemia, pensamos que hai que manter esas liñas de axudas á cultura, a comercio, a hostelería, a turismo, pensamos
que hai que crear unha liña de axudas aos sectores afectados polas obras, así o reivindicamos e así se aprobou en pleno, de maneira moi especial a toda a zona do barrio de San Pedro e dos Concheiros, por esas obras intermináveis e caóticas. E logo o Goberno coñece perfectamente propostas do BNG de anos anteriores que ou ben non quiso incluir ou ben non se realizaron. Por exemplo, algunhas delas que eran promesas do PSOE electorais que non se fixeron. A construción dun aparcadoiro no Campus Sur, dun aparcadoiro con prezos públicos, sabemos un aparcadoiro en determinadas condicións. Ese proxecto de aparcadoiro que aí está sen facer ano tras ano. A realización do proxecto, polo menos, do aparcadoiro soterrado de Belvís. A redacción dun proxecto para instalar unha planta de compostaxe. Polo menos que se faga a redacción do proxecto, para ver se logo iso é viável, algo que podía supoñer a construción de 150 postos de traballo. O centro de día para as Fontiñas. Temos a parcela, unha parcela municipal, e aprobado na parcela onde se ia construir a residencia que logo acabou indo para o Castiñeiriño e que é unha parcela magnífica para facer aí ese centro de día absolutamente necesario no barrio das Fontiñas e o plan para a mellora do barrio das Fontiñas tamén aprobado no pleno. Temos os compromisos co rural. Lembramos que nos últimos anos o Concello de Santiago de Compostela puxo 0 euros para compromisos co rural fora daqueles que viñan do post da Deputación, que viñan do Plan de Obras e Servizos da Deputación, cando había un compromiso para mellorar as dotacións de saneamento e abastecemento, que se faga, que se cumpra, que se poña unha cantidade. A cuestión non é que se comece a decir a partir de agora, pois todos os anos esta cantidade para cumprilo. O plan de mellora e accesibilidade do barrio da Estila, simplemente, polo menos que se comece a facer. Pero hai outros compromisos que veñen de atrás. Nos orzamentos participativos estaban esa realización dos parques cubertos no Castiñeiriño e nas Fontiñas. Ningún deles é unha realidade a día de hoxe. A solución de humanizar con dotación alternativa de aparcamento para a veciñanza de Ultreia, que se vai debater justamente no pleno de mañán, que haxa esa proposta de humanización para un barrio, para unha zona que o necesita de maneira clara. A construción dunha sala de usos múltiples no Centro Sociocultural da Rocha Forte, algo que foi un compromiso deste grupo de goberno de que se ia facer ao longo do ano 2021, que ia ser unha realidade, polo menos ter o diñeiro, e nada, sucesivos modificativos de créditos, pero non está ese diñeiro para esa construción dunha sala de usos múltiples, que é unha obra pequena, menor, pero necesaria nestes tempos de pandemia, cos protocolos de seguranza, porque se lles fai moi pequeno. O plan de mellora e remate definitivo dunhas obras con numerosas deficiencias en Vistalegre, algo que nestes momentos non pode continuar así. A seguinte fase da obra de Castrondouro, ou a fase pendente das obras dos Vasquiños, a Pastoriza, ou xa non falemos desa actuación integral necesaria en toda a zona de Guadalupe Ponderosa en Vite, rematar as obras de Puente la Reina, ou cuestións que están en riba da mesa, como dotar dun espazo para expoñer e facer intervencións didácticas coas escenografías de Cucas, crear un museo de fotografía, dar os pasos, ao mellor é simplemente, neste caso tamén, implicar outras administracións, ver que se pode facer en colaboración tanto coa Deputación da Coruña, como co Goberno da Xunta, como co Goberno do Estado, e que eses proxectos que están aprobados en pleno comecen a moverse. Ou dotar e arranxar o parque de skate en Conxo Santa Marta, unha cuestión que tampouco exixe tantísimo investimento, ao que hai tamén un acordo plenario, hai unha petición veciñal, ademais con acordo entre as persoas usuarias practicantes deste deporte e as asociacións veciñais da zona, e que non se materializa. A obra de humanización do Restollal, tamén un compromiso do PSOE en época electoral, para o que non se moveu aínda nin a primeira letra. O Centro de Asesoramento LGBTI, ou o plan para as organizacións non gubernamentais e cooperación, comprometidas e prometidas tamén. Primeiro un ano inclúese unha cantidade nos orzamentos, non se realiza, o de sempre, non se executa. O ano seguinte dice, imos duplicar a cantidade para cooperación internacional e para apoiar as ONGs, pero resulta que pasa todo o ano e tampouco se executa, nin se dan explicacións de por que non se executa, nin se buscan as vías e as maneiras. Entón, claro, ao final, xa digo, aquí, entre o que acabo de comentar, hai obras que son moi importantes, que requiren un investimento moi grande, e xa sei que o Goberno dirá imposible de acometer, pero vale, díganos, primeiro,
as pequenas que se poidan, as cuestións pequenas, por favor, póñanas, e as outras digan cal é a prioridade, cal vai ir de primeira, de segunda, de terceira, noutras cousas, búsquense os fondos a través de outras administracións ou de outro tipo de axudas. Pero claro, ao final o que imos é acumulando, e cuestións que se aproban e non se fan, que están nun compromisos do goberno e que non se fan, e digo, hai cousas que mesmo non custan nada, ou que custan é casi insignificante e que non quixeron facer, e o Bloque Nacionalista Galego reivindicou. Por exemplo, pois comprometerse a feminizar os nomes das rúas de Compostela e a incorporar unha serie de mulleres xustamente para que aparecesen. Se non hai rúas suficientes, pois nas prazas, nos parques, nos centros, hai suficientes maneiras, pero que se faga. É algo, un compromiso que viña de atrás que está sen facer. Ou comprometerse coa homenaxe en formato de rúa ou de outros a determinadas persoas aprobadas no pleno, a Lavandeira, a Quintáns, a Pilar Pereira, están sin facer. Ou convocar os consellos de participación cidadá. Iso custo cero. É unha das reivindicacións históricas do Bloque Nacionalista Galego. Neste mandato só se convocou unha vez o Consello Municipal de Saúde. O resto, nada. Educación, cero. É dicir, convoquen as relacións veciñais para que a xente poida opinar un pouco sobre os orzamentos, justamente. Parece que o que queren é que a xente non saiba sobre os orzamentos. Ou erixir unha estatua en homenaxe a Ángel Casal e crear o Premio Literario de Literatura Ángel Casal, algo que o Bloque leva reivindicando. Dicendo que non entendemos que nestas alturas o alcalde da cidade de Santiago non teña unha estatua de homenaxe nesta cidade, ou que se recupere a liña de traducións do Premio de Novela Europea do Casino, unhas liñas de traducións ao galego que fai moito para que poidamos ler literatura universal na nosa lingua. En definitiva, nós o comentamos e reiterámoslo agora, o interese do goberno local por negociar os orzamentos é cero, a folla de ruta do alcalde é ir a unha cuestión de confianza. Xa dicimos que cando se comeza dicindo iso, pois é mala maneira para negociar, non existe documentación en riba da mesa para poder facelo, e entón todo o resto é un brinde ao sol, é unha, digamos, unha propaganda mediática para facer de que se negocia cando o goberno sabe, coñece, ten en riba da mesa as propostas aprobadas en pleno. Isto non levamos aquí 6 meses, nin un ano, son xa, pois, imos para 3 anos de propostas, de alternativas que están en riba da mesa, e o que vemos é como unha e outra vez aquel diñeiro que aparece nos orzamentos cada vez máis incrementados, verdade? Porque primeiro 100 millóns, logo 110, logo 120, agora casi chegamos aos 130, pero iso non significa que ao final que se acaben abordando obras que son básicas, axudas que son básicas, convocatorias que deberían de estar aí en riba da mesa e que ao final acaban quedando simplemente en puro fume, en puras declaracións, exactamente igual como quedan pois toda esa proposta dos 280 millóns para o Real Padroado, que non nos encargaremos non nos cansaremos de dicir que para este ano 2022, para este ano que ven 2022, nos orzamentos da Xunta e do Estado teñen 0 euros, que esperemos únicamente que haxa unha corrección e unha aprobación e un apoio ás emendas presentadas polo Bloque Nacionalista Galego para que esa cantidade se traduza nalgo, porque senón ao final, insisto, as contas do alcalde desta cidade de Xosé Sánchez Ugallo son contos e ao final o papel, cando vimos os datos o que din é que non hai, pois xa digo, interese negociador nin capacidade de xestión para investir nesta cidade, neste concello, o que merece. E non sei se hai unha pregunta que queirades facer. Simplemente si tuveron algún tipo de contacto máis ca Consellería de Facenda, porque sinto que note tamén dixo que había un diálogo fluido entre... Non, o único que tivemos coa Concelleira de Facenda despois desa primeira reunión co alcalde, onde nos deron eses documentos absolutamente incompletos, esas descripcións xerais, unhas cifras moi globais, e onde ademais manifestaron que non querían baixar ao detalle das propostas que tiñan, a pesar de que as tiñan, de que xa as coñecen e xa as teñen o grupo de goberno. O único que tivemos foi un contacto para pedirlle á Concelleira de Facenda xustamente que nos pasase esas obras que teñen proxecto no Concello.
para ter un coñecemento actualizado de cales son esas obras con proxectos que se poderían incorporar aos orzamentos de maneira inmediata. E desde ese contacto, que xa digo, foi pola nosa parte para facerlle esa solicitude, non tivemos máis contacto de ningún tipo. Moi ben, pois, moitas grazas.